Moita ilusión, a verdade, despois de 2 anos que nos quedamos na final con un pouco de sabor agridulce por perder contra Aragón. Creo que estamos de volta con enerxías renovadas, a verdade, grupo novo corpo técnico e demais, temporada ilusionante. Bueno, a ver que nos depara iso. Creo que o grupo, como repito, é xoven, está seguramente con moitas ganas de demostrar e de facelo ben e, bueno, a ver, hai que ir dando pasiños e pouco a pouco. Como che comentaba, igual algo menos, o sea, algo máis xoven, algo menos de veteranía, pero, bueno, con esas ganas e demais que sei que van a poñer todos da súa parte seguro. Creo que hai boa predisposición e ganas novamente de agradar, de facelo ben e de intentar chegar lonxe. Temos o precedente de fai 2 anos, bueno, das últimas 2 fases que hubo, bueno, copas destas de rexións que non ganamos e na última perdimos na final, polo medio ganando a Copa UEFA esta das rexións europeas, así que creo que é un aliciente para intentar demostrar e facelo ben pois un ano máis. Andalucía todos os anos é unha selección super complicada, teñen moitos xogadores dos que poder elixir e demais, pero, bueno, ao final generalmente estes partidos suelen ser moi cerrados, que se decantan por detalles e con moita igualdad, ou polo menos o que se puido ver pois nestes últimos anos, así que ao final son detalles que decantan a balanza para un lado e para o outro, que esperemos que caigan do noso lado.